Bueno, yo soy la secretaria del ayuntamiento. Yo no sé si vosotros sabéis cómo funciona un ayuntamiento o no. Me imagino que no tenéis mucha idea porque, bueno, pues porque normalmente no se cuenta mucho esto de cómo funciona, ¿no? Pero digamos que el ayuntamiento tiene dos partes. Una que es la parte política, que es el alcalde y los concejales, que son los que son elegidos por vosotros, por la ciudadanía. Y luego tiene la parte administrativa, que somos o los funcionarios o contratados laborales, que esos normalmente o hacemos una oposición o un concurso, etcétera. Los políticos son los que toman las decisiones, pero la parte administrativa somos los encargados de que, primero, de que se tomen de acuerdo a la ley y después de que se pongan en práctica, ¿eh? Porque no vale de nada que ellos decidan hacer una obra, por ejemplo, un asfaltado de una vía, si luego resulta que no hay nadie detrás que sea la que contrate con las empresas, vigile, haga el proyecto, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, dentro de esa parte administrativa hay un puesto que es el que yo ocupo en este momento, que es el de la secretaria. Y ese puesto es secretaria de la corporación o del ayuntamiento, no secretaria del alcalde, sino de todo el órgano. Entonces, ese puesto tiene dos funciones principales. Una es la fe pública y otra es el asesoramiento legal. La fe pública quiere decir, si no entendéis algo en algún momento me preguntáis, ¿eh? La fe pública quiere decir que cada vez que algún órgano del ayuntamiento, bien sea el pleno, bien sea el alcalde o bien sea la xunta de gobierno local, cuando adoptan un acuerdo, ese acuerdo tiene que quedar reflejado, tiene que quedar bien concreto los términos en los que se adopta, para poder después ejecutarlo. Y entonces la persona encargada de que quede bien reflejado qué es lo que han acordado, con qué condiciones, etcétera, pues es esta figura de las secretarias o secretarios de los ayuntamientos, que nos llamamos secretarios de habilitación nacional, porque son unos cuerpos nacionales. De hecho, podemos cambiar de ayuntamiento cuando hay concurso de traslados para cualquiera otro que sea de la misma categoría y dentro del término de la nación. Entonces, esta es una de las dos funciones así teóricamente que hacemos y que son importantes. La fe pública, esa fe, es que el nombre siempre suena un poco raro, ¿no? Lo de fe pública, lo que quiere decir es eso, es decir, trasladar aquellos acuerdos que se han adoptado por el órgano que sea. Entonces, ese acuerdo queda en un acta, que hay que firmar y aprobar, y a partir de que queda ahí reflejado se pueden hacer certificaciones sobre ese acuerdo. Es decir, yo, secretaria del Ayuntamiento de Soutomayor, certifico que el Pleno del Concello en tal fecha ha adoptado el siguiente acuerdo. Y yo con ese certificado, firmado por mí y con el visto bueno del alcalde, se lo enviamos a donde haga falta para que se sepa que se ha adoptado ese acuerdo. Vamos, yo creo que no hace falta que nos presentemos, nosotros somos la policía municipal, la policía local, como se denomina ahora. Y bueno, nuestro puesto de trabajo es bastante complejo. Nosotros realmente estamos para controlar, vigilar que se respeten todas las, primordialmente las ordenanzas municipales, primordialmente, y después regular el tráfico, en donde haya casco urbano, que es nuestro caso. Independientemente que hay después unas leyes autonómicas y hay unas leyes estatales, porque los ayuntamientos lo que hacen son ordenanzas municipales, son leyes, pero municipales, que afectan solamente al municipio. ¿Cómo os puedo decir yo? Vamos a ver, lo que es regular la zona de esparcimiento, la zona azul. Bien, este ayuntamiento hace una normativa para regular esa zona azul. Aunque hay una ley estatal que también regula eso, nosotros trabajamos en base a la ordenanza. Una, porque la sanción es mucho más leve, la ley estatal son 90 euros de sanción y la ordenanza municipal contempla que son 24 euros, para no presionar mucho a los vecinos. Entonces nosotros trabajamos más bien en base a las ordenanzas municipales, independientemente de vigilar obras, servicios, que vamos de patrullaje, observas un bache, tienes que avisar a obras para que vengan a reparar eso, y bueno, infinidad de cosas que te puedes surgir, un accidente, colaborar con las, auxiliar a las personas que están en un accidente, A través de medios, ambulancias, regular el tráfico para que outra gente pase y después levantar el correspondiente atestado, porque yo tuve la culpa, yo no tuve la culpa, entonces tomar nota, realizar fotografías, medición de calzada, medición de cómo estaban los vehículos y después en el juzgado se toma nota de todo eso y se presenta en el juzgado en caso que ellos no estén de acuerdo y que el juzgado determine quién tuvo la culpa o quién tiene que pagar o quién tal. Y hablando de los juzgados, tamén outro tema que tal, también somos policía judicial, porque muchas veces los juzgados te mandan notificaciones de localizar a cierta persona, ou te piden informes de con quién vive, ou informes de domicilio, muchas facetas. Ahora, y bueno, y nada más. Y Hola, bos días a todos. Vamos a ver, nós traballamos nun concello moi pequeniño, entonces aquí facemos un pouquiño de todo. Principalmente é o que levo o padrón de habitantes. A ver, o padrón de habitantes é un rexistro administrativo no que figuramos todos os veciños que residimos aquí no concello. Como todo tipo de rexistro administrativo, está custodiado polo concello, hai que telo sempre actualizado e temos que intercomunicarnos un pouquiño co Instituto Nacional de Estadística. Figuramos todos os veciños porque como veciños todos estamos obligados a estar empadronados no concello, cumplindo unha serie de requisitos. Actualmente hai moitísimo movimento de población porque por alquileres, por traballo, por cuestións personais, pois ese tipo de movimentos teñen que estar moi actualizados. É a obligación dos veciños estar empadronados nos municipios nos que residamos máis dun ano. Entonces, ese tipo de movimento todos os meses ten que estar actualizado porque ten que se pasar eses datos ao Instituto Nacional de Estadística, que é o organismo que nos fai coordinarnos co resto de concellos, evidentemente. Hai que ter en conta tamén que a población non é só población de aquí do concello, hai población estranxeira de outros concellos, hai menores, todos ese tipo de movimentos teñen que estar moi actualizados. Tamén se actualizan outro tipo de datos, como o nivel de estudios, despois cambios de nacionalidades, todos ese tipo de datos se actualizan no padrón de habitantes. Temos obligación todos como veciños de manter eses datos actualizados, porque iso influye á hora de levar a cabo unhas eleccións, todos eses datos teñen que estar sempre ao día. Entonces o padrón consiste un pouquiño en ese cúmulo de datos. Tamén hai que levar un rexistro dos estranxeiros que hai no concello, porque os estranxeiros pois hai que ceñilos a un tipo de legislación, entonces teñen outro tipo de obligacións e de dereitos. Temos que ter tamén en conta os documentos que se necesitan para empadronarse, que estén tamén actualizados, levar un pouquiño un control diso. Últimamente tamén é necesario levar un control do tema dos menores, porque os menores últimamente, debido aos cambios sociales, hai que vixiar un pouquiño á hora de empadronalos con quen están, a obriga dos pais, se os pais están separados, todos ese tipo de cuestións persoais. Entonces o padrón pois se reflexa todo iso. Tamén o padrón de habitantes é importante porque ahora mismo para calquer trámite administrativo, sexa para os estudios, para os traballos, para a sanidade, os van a requirir un padrón de habitantes, un documento no que figure onde estades empadronados e con quen estades empadronados. En ese documento figura a vosa data de nacemento, o voso nome cos vosos apelidos, o domicilio no que estades empadronados nesa data e o voso documento de identidade co seu número correspondente. Eu son Cintia, son a axente de emprego e desenvolvemento local do Concello. E ocúpome fundamentalmente da parte de subvencións, das subvencións que solicita o Concello para realizar todo tipo de actuacións, ben sexa actuacións de obras ou ben sexa a través de servicios, vale? Subvencións a través de solicitando cursos, solicitando obradoiros de empleo. Entonces, a parte fundamental do traballo é esa, a solicitude de subvencións e a xestión das subvencións que conceden ao Concello. As subvencións implica que o Concello solicita á Xunta ou a outras entidades cartos para poder desenvolver determinadas actuacións, vale? Entonces, todo iso sigue un procedimento, non é que porque salga a subvención tes que solicitala, tes que preparar unha solicitude con determinada documentación, xestionar toda a subvención. Unha vez que se finaliza a obra ou o servicio que solicitache nesa subvención,. Terías que xustificala, vale? Entonces, o procedimento fundamental é ese, seguir toda a xestión das subvencións. E por outra parte, eu levo a todo o que a parte de emprego e asesoramento a emprendedores. Aquelas persoas que poidan ter unha idea de constituirse como empresa, de apertura de negocios, instalación de ideas de emprendemento no concello, pois poderían pasar pola miña oficina para que eu lles axude con tramitación de subvencións, con elaboracións de plan de viabilidade, para poñer en marcha unha idea de negocio. Vale? Esa é a parte fundamental que desenvolvemos dende aquí, dende o Concello. E despois unha parte tamén fundamental do traballo de axente de emprego, neste caso nos concellos pequenos, é realizar cursos en colaboración coa Xunta de Galicia para aquelas persoas desempregadas que queiran mellorar a súa cualificación. Vale? Sabedes que, por un lado, estades vos, que estades desenvolvendo agora unha formación reglada, que é a formación a través de ciclos de a ESO, bachiller e a FP, e por outro lado temos a formación non reglada, aquela que se fai a través de determinados organismos que ofrecen ás persoas desempregadas mellorar a súa capacitación. E como fai? A través de certificados de profesionalidade. Entonces, o Concello e outras entidades o que facemos é solicitar eses cursos e levar a cabo o desenvolvemento das accións formativas para permitirlles á xente que pasen ese curso obter un certificado de profesionalidade que lle capacite para traballar. Facemos de todo e a min encántame o meu traballo porque pódeche pasar cada día unha cousa distinta. Non é que estés nunha oficina e sempre vayas a facer o mismo. Aquí cada día non sabes o que vai a pasar, desde coller un can hasta ir a un accidente ou moitas cousas. Entonces, a min encántame o meu traballo. É moi complicado chegar a ser policía, porque somos moita xente para poucas plazas. Son 40 temas que vai desde Constitución, dereito administrativo, código penal. Bueno, as probas físicas entrenando todo o mundo consigue. Logo son psicotécnicos, é unha entrevista personal, é un examen médico, e de aí son 6 meses na estrada, que bueno, alí unha vez que estás alí xa casi estás dentro, e logo, como decía o compañeiro, son 3 meses que, bueno, tes que facer prácticas e no ayuntamiento, unha vez pasadas, quedas nombrado. E bueno, eu estou contentísimo, e a verdad, moi ben. Si os queréis hacer una casa el día de mañana, o vuestros padres, o quien sea, cualquier persona que se quiera hacer una casa o quiera hacer una obra en una casa que ya tiene, etcétera, tiene que pedir una licencia municipal. Es decir, tiene que venir aquí con un proyecto en el que explica qué es lo que va a hacer y ese proyecto tiene que ser informado favorablemente tanto por la arquitecta como por el asesor jurídico y después va a un órgano, en este caso la Xunta de Gobierno Local, que autoriza que se haga esa obra. Entonces, mi función es reflejar esa autorización en el acta correspondiente y al mismo tiempo reflejarlo en un papel que se le da a la persona solicitante para que pueda acreditar que efectivamente tiene esa autorización, esa licencia municipal y en qué condiciones la tiene. Es donde se refleja ese acuerdo y entonces tiene que constar en el ayuntamiento y tiene que tenerlo también la persona interesada. Y como ese caso, otros muchos. Por ejemplo, un certificado de padrón. Moita xente non o ve importante, pero todos estes cambios de domicilios hai que vir a facelos ao Concello, para que ese padrón este ao día correcto, porque se non figuran os datos correctos, pódelle influir moitísimo ao ciudadano. Todos os meses, o padrón de habitantes de cada concello ten que enviar os datos dese mes ao Instituto Nacional de Estadística, que é o que coordina todos os padróns e todos eses datos que envían os padróns municipais para que se coordine co resto de concellos. Incluso a través dos consulados tamén, porque a veces hai xente que se marcha de aquí para outros países e aí entran en xogo o que decir os consulados de España nese país correspondente. Estamos falando sempre de ciudadanos de aquí, españois ou galegos. E bueno, pois iso, pois todos os días o que se fai aquí, pois iso, recoller a documentación que fai falta para ese cambio de domicilio, para actualizar o nivel de estudios, para incorporar un DNI que non so ten, para cambiar un domicilio. Pois iso é o que se fai no padrón de habitantes. Despois se fai outro tipo de tareas administrativas aquí no concello, Como a atención ao público, que é moi importante, dos veciños, tipo queixas, tipo avisos. Nós desenvolvemos unha idea, un proxecto de obradoiro de emprego de determinada formación, como tivemos o ano pasado, que desenvolvemos un obradoiro de emprego de hostelería. Desenvolvemos todo o proxecto, dende a solicitude da subvención, e unha vez que che conceden a subvención a través do proxecto, pois a xestión selección do alumnado, selección do docente e a coordinación de toda a xestión dos obradoiros de emprego, ata o momento da súa xustificación á Xunta. Entonces, ese é o traballo un pouco que levo eu desde aquí, é unha parte máis administrativa, unha parte máis técnica de xestión de documentación.